tal, señoras, señores? Son as 7 menos 3 minutos da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato, cociñando como sempre, cociñando como cada tarde en directo. Sabedes que somos xente boa, xente de fiar, sobre todo. Porque cando fixemos unha receita que non estivera boa, non existe eso. Bueno, un día que fixemos fígado, pero polo demais, en xeral, solemos facer receitas maravillosas. O do fígado tamén para mí non me gusta. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe temos xente da boa, xente guapa, xente que cociña, eu diría que mellor que a min, Mira que é difícil cociñar mellor que a min. Que pasen, por favor. Ai... Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. E aquí están Xulio Mato e Lucía Vázquez que, o sea, isto xa me pareceu o último, O qué? Tuvemos que entrar por diante da xente no que anda aí para montar as nosas cociñas. Non vai ser a última vez. Ti crees que non? Non. Non, é que isto xa foi o último, o sea, que intenten xa quitarnos o noso programa xa. Home, é o único que temos. É o único que temos na vida. Deixádenos algo. Deixádenos algo. Non nos fagades isto, por favor, compañeros do que anda aí. Deixádenos vivir. Non sobreactúes, non sobreactúes. Pero queda ben, non? Que ti estás na radio tamén. Vale. Xulio ben, e Lucía, que leva tempo sin vir, como estás, Lu? Moi ben. Bueno, esta semana pasada. Pero que tal todo? Todo ben. Sí? Sí. Estás forte? Estás... pillaches catarro ou algo con estas chuvias? Tive un aí atrás. Sí, que tu veches aquí un pouco Pero pochichiña. despois estou a ver, resistir. Eu creo que xa son auga, xa está. É que... Como está chovendo, Galicia? Buah, hoxe foi moi Como feo. está chovendo? Bueno, sobre todo chuvia de lá hoxe. ventando, porque eu iba fun comer con miña nai hoxe a Arzúa e iba pola autovía, dun lado para outro. Sí. Cuidado, hai que ter tino a ir E despacito. subir as ventanillas. E subir as ventanillas, sí, importante. Moi importante. En este programa o que facemos é cociñar chova, neve, faga sol, haxa vento, marea alta ou baixa, danos igual, nós aquí cociñamos. Así que a ver que nos trae María Jesús da Laracha. Hola, son María Jesús, veño da Laracha. Gústame moito o pastel de peixe. O fago con merluza, verduras, algunha pataquiña media esmagada co tenedor, meto nun bol e despois botello mayonesa para que este máis jugosinho. Unha salsa que lle dé máis sabor, máis rico. A ver co que sorprenden hoxe. Mando un saludo ao meu neto, a todas as miñas amigas da Laracha e as miñas veciñas. Un beso a todas. ¿Cómo? Muy contento, Muy contento. Atención, paramos todos y miramos para Xulio. Xulio, aplausos. No, sigue con música, ponga música, ahí, mira. Estou moi contento. É arrítmico completamente, verdad? Como Begoña, máis ou menos. E hasta aquí cheguei. E hasta aquí chegaste. Comeu ca miña arritmia. Que está moi ca tua arritmia. Vale. Xulio, que vas a facer? A ver. Pois mira, estou moi contento porque vin salir antes a Octavio cunha águila e dixen, non pode ser que nos toque hoxe o que trouxe Octavio. E vin agora que era un pastel de peixe e dixen, estou moi contento. Pensaste que ibas facer águia? Outro día trouxe un cuello e fixemos cuello. Bueno, claro. claro. Digo, como ahora Octavio sea a nosa avanzadilla, estamos fastidiados. Isto, a ver, o tema este do pastel, ademais, é moi de festa, non sei se para un troido, cádranos ben. Sí, home, sí, sempre. Vale. Home, están as pescaderías cheas de peixe para facer pastéis. Sí, xusto, co temporada están saindo todos os días. No, pero aí, as pescaderías na zona de congelados está todo cheo. Bueno, pois... Estes pastéis podense facer con congelado perfectamente. Que faz? Un pastel coreano de peixe. Coreano? Dixen, que fago? Vou facer un pastel coreano. Un pastel coreano de peixe. Leva ovos, unha cenoria. Sí. Leva atún, leva lagostinos, leva mayonesa, leva ovo cocido. É que vou facer un milfollas de peixe. Vale, é un coreano con produto daqui. Home, cao. Bueno, eu que sei, ao mellor fucha a Corea polo peixe. Estamos dicindo que aquí non hai peixe, mas a Corea por eso, ao mellor fucha a Corea polo peixe, non sei. Pois Xulio Mato vai facer un pastel coreano con milfollas. Lucía? Eu vou facer un pastel de peixe máis tradicional, pero despois vamos dar uns toques así diferentes. Imos facer unha crema de tofe de coliflor, moi bonita e moi saborosa, case non vai parecer que é coliflor. Sí. Uns adorniños. Adorniños como a que? Como uns millos destes de bolsa, machucados. Como uns, por exemplo, millos destes de bolsa, non? Para darlle un punto barbacoa. Un punto barbacoa, queres dar? Sí. Vale. Parece ben.
Que pasa, Non sei que lle fai tanta gracia, Xulio. Joder, o dos millos destes de bolsa me fixo moita gracia. E ti tes usado cada porca Que sí, chada, xa sei, pero non digo este mal. Digo que me gustou como dixeche. Sí, sí, señoras, señores, cociñamos pastéis no voltas co prato, un coreano, outro máis tradicional. Marchamos con don Xulio Mato. Venga, vamos a ver. Arrancamos. Vamos allá, mira. Mira que sinxelo, No, pues non me fai caso, non me vai facer caso. Sí que che vou fazer caso. Sí, mira, vamos a quitar primeiro toda a piel. No. A ver se non me resbala con este... Estou estrenando a... Mira, coreano con produto de aquí. Claro, mira, pescado. Pero, no. Está guai que o contes, pero valo contar dentro de Despois da 30 segundos, despois da publicidade. Vémonos aquí, no voltas co prato. Estamos de volta no voltas co prato. Xulio Mato vai plantexar a súa receita. Xulio? Mira, moi doada. Entendiche como vou facer o pastel? No, pues mira, vamos a facer unha amalgama. Unha amalgama? Que vamos fritir despois, entón de aí vamos sacar unhas capas. Entón vamos a facer capa de peixe, capa de recheo, capa de peixe, capa de recheo, capa de peixe, capa... Bueno, dúas ou vai tres capas. facer unha amalgama que despois vamos fritir. Sí. Vostedes xa poden... Home. Vale, identificar o que quere dicir Xulio Mato. Esto fano en Corea o día da festa. O día da Santa María de Corea. Eso, Sí. O 15 de agosto de Corea. O 15 de agosto de Corea, madre. Fan isto. Sí. 12. Mira, oito lagostinos. Despois levan a Palonama. Coita, panorama. Xa está. Stop, Fran, por favor. Xa. Menudo xardín. Hola, Palín de Noia. Hola, cinema. Bueno, o tema. Ven pa aquí. Xa está, por favor. Ven pa aquí. Sabes o que non levan? O combo, que non ten traducción. É verdad. Bueno, 300 gramos de merluza, Vale. de pescada. E 8 gambos, vale? Mira, isto dámoslle co procesador de comida. Mira que rápido vai. Ajá. E con isto facemos a primeira parte da pasta, vale? Ostras, pero... Vale. Xa vai ser como... Vamos a facer unha... É que, ao final, é como unha pasta. Non se me ocorre outro... Ah, vale. Que era a Vale, palabra que mira. non podías dicir, pasta. Sí, é que non me acordaba cal era que podía decir. E cal non podías dicir? Pasta. Unha masa, vamos a facer unha masa. Espera, a ver se encaixa isto. Me puse nervioso, mira. Que quedaba aí un gambón perdido, pero mira, trituramos todo ben. E xa o temos, Esta é a primeira parte, mira. Vale, iramos aquí neste bol. Vale. E agora, mira, inda que nos queda aí un pouco, vamos a deixar porque vamos triturar aquí mismo tamén esa zanahoria. Acáme de dicir a directora, lembramos que despois vamos facer sorteo pensando, para que sorteo? Que sorteo? Que sorteo? Que sorteamos? E dime, non, os cartos da chamada, non é un sorteo. No, eso non é un sorteo, é premio directo. É un premio directo. Home, claro. Claro, porque a xente da casa xa sabe que nos pode chamar ao 664 483419. Por qué? Porque pode falar con nós, pode comentar a Xulio Mato que esta pasta é maravillosa, ou esta amalgama, ou esta mestura, ou o que estea facendo, é maravilloso. E ademais podedes gañar cartos, 50 euros dunha vez e 50 outra no voltas co prato da televisión. Das orquestas. No, Xulio! Xa está, stop, Bueno, Xa mira, está. atende, que vengo importante. Mira, metemos a zanahoria con todos los restos, ¿vale? Vale, isto é importante. Esto é importante, moi importante, esto é Moi importante. fundamental. Sí, mira, ya temos aquí. Podemos poñer Unha boa- Importante, Chan. Importante. A ver, que non me dá tempo. Importante. Xulio. Importante. Vamos. Está prohibido a partir vale, de agora, está, vale. veña, va. Xa está. Mira, unha boa culler de fariña. Vale. E vamos a botar tamén un chisco de sal. Un pouco máis. E con isto vamos a facer unha masa que vamos meter nunhas bolsas. Vas flipar. Nunhas bolsas. Vas flipar. Como son, Como son? Como esta xente? Nunha- Se van a comer el mundo. Atención, Galicia. A amalgama, a pasta, a cousa, o chisme de Xulio Mato
Vai pa unha vai bolsa. dentro dunha bolsa. Como ia o leite hai 60 anos. Todo volve. Todo volve. Hoxe ides ver como unha bolsa é a encargada de cociñar por Xulio. Non cociñar. Vale. Veña, está. Perdón. Mira, ahora vou meter nunha bolsa, se queres ir con Lucía, porque seguro que ten algo Pero eu súper quero ver como metes na bolsa. vale. No. Que presión, madre mía. O interesante é ver como metes na bolsa. Vale, bueno. Lucía xa leva todo o programa sin aparecer, porque non aparece cada un minuto máis. Vale. No. Perdón, Lucía. Un minuto, Perdón, Lucía. Lucía, un minuto. Vale, mira, se A non bolsa. sabía ni onde tiña as bolsas. Mira, temos estas bolsas, Pero son as bolsas de congelar normais. claro, porque vamos a congelar. Eu pensei que iba a usar para algo. Claro que vou usar para algo. Para congelar. É un pastel de peixe moi diferente. Mira, metemos mitad, vale? Vale. E vámoslo ir, vamos a sacar isto aquí, e vamos a ir ocupando toda a parte de abaixo. Mira, vamos a facer unha cousa, vale. sácame o aceiro daqui, por favor. Vale, Xa está. vale, xa entendo. O aceiro, non toda a mesa. Cada un deles vai ser unha capa, non? Cada unha destas de aquí vamos a sacar dúas capas. Dúas capas. Pero mira, E que axudámonos fago co así con aceiro? rodillo. Eso, tenlo aí. Vale. Mira, con rodillo vamos a intentar ocupar todas as esquiniñas para que nos quede rectangular, vale? Vale. Moi interesante, É moi interesante, Moi interesante. E despois que vamos facer con isto? Vamos a levar ao congelador sobre unha hora. Pensa, Galicia, que isto vai estar rico, sí, non? Tamén o podedes decir no 664 48 34 19. Eu creo que vai estar bo, Eu penso que tamén. Eu creo que vai estar De feito, está cantándose un hermanamiento Galicia-Corea con isto. Moi ben, Vou marchar con Lucía. Trae pa aquí, xa o Va, collo. sí, Sí, vale. que non sei que me va a verte así con esa habilidad. Mira como el pescado. Xa pensei que eran viñas. Verdad? É que me Sí. tiñame totalmente atrapado, Xulio Sabe, Mato. eso debe ser interesantísimo. A súa receita? Perdón, a ver, Lucía. era moi interesante, o sea, está sendo moi interesante. E a túa como vai? A ver. Mira, teño aquí cocéndose a pescada. Che. Vou botar os lagostinos. Vale botar para cocer. Pensei que Pois ibas facer... pusemos na auga un poquinho de cebola, un poquinho de allo porro, un poquinho de prisel. Poderíaselle poñer outra aromática, ou outra erva, ou un trozo de cenoria. Bueno, un caldiño para que lle dé un pouco de sabor. Eu pensei que os lagostinos que os ias pasar pola tixola, como a tiñas aí. No. A Vale, tisola é, por se me dá tempo despois, facerlle uns picatostiños ou así un O truco. que decías antes, non? E aquí teño, mira, coliflor Coliflor. relada. E a coliflor non se suele relar, neste caso relamos fina a coliflor. É importante relar a coliflor finiña, porque esta receita trátase de que esta coliflor se torre Esta hasta coliflor xa, non? cando ti empezas aquí así a meter así o dedo no ollo e decir, queimausche. Xa, que cando parezca que a queimaches, ti dis que en realidad non a queimaches. Exacto, estará perfecta. Vale. Xa, cando eu considere que me podo meter contigo e dicir que está queimada, non está queimada. Claro, que isto non vais a ver a coliflor despois. Pois ten moito sentido Nin facer coliflor. vai ter color de coliflor. Vai ser douradinha, como se fora un tofe, un carameliño de coliflor. Bueno, vou chamar a convidada a ver que lle parecen as dúas receitas que así de primeiro son bastante curiosas. Recibimos cun fortísimo aplauso a María Jesús da Laracha. Un aplauso para ela. Como ves, Como ves, mira como ves. Veño de pinche, ¿no? Vente para aquí con Lucía, vente con Non veño Lucía. de pinches. Vente con Lucía, que tal, como estás? Bueno, Bueno, veño de pinche. ves a probar, o sea que non tens problema hoxe, non? No, eu non teño nunca. Estás encantadísima. Claro. Mira, Lucía, contalle, arrímate, por favor, contalle Vale, ti que é o que conta. vas facer ti. Vou facer un pastel, penso que é algo similar ao que faz ti, porque leva pescada e lagostinos. Ajá, perfecto. Imolo montar, como señor. sempre, cuns ovos, un pouquiño de nata e o forno baño María. E para acompañar estoulle preparando unha crema de tofe de coliflor, que é unha cousa que é unha fantasía, porque esta coliflor hai que dourala hasta que parece que se vai queimar, pero non se queima. Hasta que pareza, Non lle imos poñer nin Hasta que sal se nin pareza. nada, xa solo co sabor e os azúcares da coliflor, Claro. xa nos vai dar unha crema deliciosa. María Jesús, se a ti, si che un leche sabe queimado, non está queimado. Non vai Vale, olir, ben. nin vai olir, nin saber. Huele Vale, ben. Cheira ben. Estamos la atorrando en pouco de manteiga, non en aceite, en manteiga. Xa, é que eu, de Manteiga. feito, olía a manteiga e estaba pensando, estará botando manteiga ou non? Pois sí, é manteiga. Ves como vai collendo coloriño, pouco a pouco, ainda lle falta. Parece como cebola moi picada e pochadiña, non? Sí, Así, non sei. sí, sí. Curioso. Ou como cuscús, así. Sí, cuscús. Sí. Como ule, Como ule.
Así pouco a pouco. Pero isto tamén huele moi ben, Claro, porque aquí tes peixe, isto estará ou non? Pode que te falte un poquinho, porque había algún toro de pescada que era así gordiño. Imos lle dar un par de minutos máis. Os lagostinos en 2 minutos, claro. Eso menos. Eso nada, eso está feito. Eso nada. Está máis que... E mentras eso se fai aí, Pois, María Jesús, mira, Lucía vai con algo moi clásico. Sí, vou Bastante ir habitual. encaminando, vou separar para este pastel as claras das xemas. E vou montar as claras que despois incorporaremos para que lle dé un pouco máis, que non quede tan apelmazado, que quede un pouquiño máis. Exacto. Eso que o pastel non vai triturado, imos lle poñer a pescada desmigada, pero Xa, non imos vadelo pasar, desfacer. exacto, en vez de pasala pola trituradora. Esta é a idea de Lucía Vázquez e atención á de Xulio, Vente por aquí, vente por aquí. Pasa, Ningún me quere de pinche. pasa por aí, aí está. Verde xefa, en realidad es de padales exixentes. Estamos a estar Moi todos ben, firmes moi contigo. ben. Ai, Bueno, que benvida. ben. Julio. Primeiro de todo, benvida. Adiante. Mira, vouche contar o que vou facer. Mira que capas teño aquí preparadas, Teño 2 bolsiñas que isto... Pero eso xa está feito. No, isto está cru, todo. Todo crudo. Sí, isto vamos a meter no congelador unha horiña. E por arte de maxia, dentro un pouquiño xa vou ter aquí isto medio congelado. Vale? Entón, mira, isto que vamos a facer despois, vámoslo partir así pola mitad. Vámoslo fretir, entón vanos quedar unhas capiñas crocantes e delgadiñas. E despois vamos a facer un pastel, vamos como se fora masa follada. Pero en vez de masa follada, vamos a utilizar este resultante. Sí. Entón vai levar, Sí, sí. vai levar unha capa de peixe, unha capa de atún con maionesa, todo outra eso. capa con un poquinho de xamón cocido, outra capa de peixe, outra capa de... Entón vamos montando o noso pastel. Despois vamos rematar todo cunha fantasía que a mí me encanta, que é ovo cocido e perexil picadillo. Que Entón María queda un Jesús? pastel moi ben. original e moi diferente. Sí, sí. Que che parece? Sí, moi ben. Que a mí o que fas ti, encántame que o fago moitas veces, Pero claro. Dixen, seguro que vai facer Lucía. Vou probar Sí. unha receita coreana, Xulio Home, Max, claro. unha receita coreana. E hasta aí. As aceitunas está aí. teñen hueso, non? No, sin hueso, sin hueso. Ah, sin hueso. menos No, mal. aquí non reparamos. Isto é... O que lle preocupou de millón. toda a receita foi oso das aceitunas. No. Aparte van a ir picadiñas, Vale, vamos vale. a facer unha salsiña con atún, a maionesa, as aceitunas, Que rico. esta cebolinha que estou picando moi picadiña. Que rico. Nin oso nin espiña. Podes comer No, tranquila. no, esas piñas sei que non. Podes María comer Jesús, tranquila. tenme que dicir cal as dúas levabas á laracha. Si tens que escoller así ou si prefires ir Pois pensando. mira, levo as dúas porque así doilles a probar a toda a laracha. Vale, pois entón- Porque querenme todos probar, e Xa. senón non me chega. Pois entón vai non pensar ali a zona de sufrido, xa despois chamamos, te vale? Vale. Veña, un aplauso para ela que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Venda la laracha. Hoxe cociñamos, señoras e señores, pastel de peixe, un invento que chegou á cociña doméstica dende as máis altas esferas. Un dos cociñeiros máis importantes da cociña mundial, o chef Juan Mari Arzac, que o dixen mal 3 veces, increíble. Inspirouse nun pudín que probou nun bar en Donosti. Isto sei que foi no ano 1971, e o resto xa sabedes que é historia. Aquel prato saiu en revistas, programas, e todo o mundo quixo facer a súa versión. Nos 70 e 80, aquel pastel chegaba prestixio, era un plato de textura e aspecto moi diferente, e daba as masas ou as mesas, como estou, un aquel de festa. Seguro que moitos de vós replicastes a receita. Xa nos 90 e 2000 non estaba tan de moda, pero todo volve. Probade as nosas propostas e presumide cos amigos e familia. Xa nos contaredes, como sempre, en @avoltascoprato. E agora marchamos con Lucía. Ah, sí. Eso foi moi coreano. Sigue, claro. É que estou... Mira, pois sí que se lle está queimando, O Non se está queimando. Non queimando, vale. Ah, mira, moi ben, moi ben. Xa casi o temos. Mira como está. Mira, xa temos isto medio montado, Semi-montado. semi-montado. Hai que ser técnica. Entón, ahora aquí. Vale, que vas facer aquí? Esta cauliflower. Esa é a cauliflower, Sí. a cauliflor que estivo aí con manteiga hasta que quedou máis que dourada, podemos dicir. Dourada, mira, dourada. Sí. Fermosa cor dourada. Vale, Imos lle botar un chisco de nata. vale. Uau, estás a top aí, Uau, que pasada. E deixámola aí que se cociñe un chin. É iso hora que vai empezar a ferver ou algo, ou non? Sí, que ferva un pouquiño e despois ímola triturar. Que rico. Triturada ben trituradinha porque quede cremosiña. Exactamente. A ver se nos queda ben cremosiña e ben bonitiña.
Que Aí bo vai. aspecto, E por outra Ole moi parte, ben. xa temos aquí, mira, Ule moi ben, moi ben, ule. temos Vale, aquí xa. entón, tes iso semimontado. Exacto. Tes as xemas por aí. Teño as semas. Entón, sobre estas semas, imos poñer un pouco de tomate. Imos co pastel. Imos co pastel. Así que, atentos na casa. Veña. Tentas a casa. Va, Un pouco de tomate un pouco de tomate. Sobre as xemas. sobre as semas. Mesturamos ben. Vale. Tomate máis xemas. Isto non se ve moito, non? Un pouco de sal. Sal, moi importante o sal. Mesturamos ben. Un pouco de pimenta. Pimenta. Para arreglar a ferramenta. Exactamente, para arreglar a ferramenta. Nunca Eso viste dicía, ese vídeo, claro, que cabuísimo. vi cando veo ese Ah. rapaz portuguesa. Bueno, el di para enderritar, pero bueno. Oh, Sacamos o pastel peixe. de pescada e lagostino da nosa espectacular cociñeira Lucía Vázquez. Oh. E que vas facer con todo o que che queda aí do caldo ese? Ah, Pode mira, ser. este caldo ahora xa tes un fumé. Claro. Podes utilizalo, empregalo para facer un arrociño ou uns fideos, O que queiras. o que queiras. Vale. Ahora, importantísimo, Importantísimo. o que hai que facer é, casi mellor así, desmigar este peixe sen que vaya, mira que bonito quedou, Oh. sen que vayan espiñas ningunhas. Home, sí. Que este estaba moi limpiño xa, Era un detalle que non levara ninguna espiña, sobre todo por María Jesús. sobre todo. Sobre todo por María Jesús. Vale, metemos a merluza. Ui, carai, Queima. está quente, Non digas... Non Dixen carai! Xa, Xa se dixeron cousas peores, sí, é verdad. É verdad. Ostras. Se me queima a min, Lucía, apetéceche facer de Xulio Mato? dime, veña. Veña, va. Pregunta de concurso. Vai. Xulio. No, Xulio. Ah, De onde é a túa receita? De Corea. Es a de Xulio. Eu estou atenta. Sí, de onde é a receita de Xulio? De Corea. De Corea, 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo. Se queredes cartos a principios de mes, da que a finais veñen casi mellor, pero a principios de mes tamén nos damos. Nunca veñen mal, Nunca veñen mal. Chamade ao 664-483-419. A pregunta é de onde é a receita de don Xulio Mato. Corea. De Corea. De Corea. Que máis leva ahora iso? Porque lle botaches todo, trituraches todo, e agora estás cortando Unhas limón. gotas de zume de limón. Por qué? Porque lle queda rico, dalle un puntiño fresco de acidez. Vale. Agora, Vas a incorporar a clara. incorporamos as claras. Vanse baixar, pero non nos importa, porque tampouco queremos facer un biscoito. Guau, está sendo... Hoxe as receitas teñen moito nivel, porque este é o típico pastel que de repente está espectacular. Alegra unha mesa. E Claro. ademais, sabes que ten? Que podes facer pescado para moitas persoas en pouco tempo. Porque, ao final, sabes o que leva a plantexalo? E agora, sí, é verdad que vai ao forno, pero unha vez que o sacas, cantas racións non quitas? Claro. Pregunta xa por ir adiantando. Canto tempo o tes no forno? 40 minutos. Ai, bueno. O baño María. Tampouco está tantísimo, en Non está realidad. tantísimo. 40 minutos a 180. É fácil. O baño de María. Sí. Mira, engrasamos o molde. Tras eu ao principio pensei que era moi complicada, pero ahora É moi sinxelo de facer. estou vendo facilidade. É sinxelo e vistoso. Engrasamos o molde. Poñemos no molde. Pan relado. Pan relado. Ah, isto despois vaise pegar, claro, ao teu pastel. Así vai ser máis fácil desmontalo despois. É simplemente por eso. Bueno, e dalle un puntiño crocante. Vale, gústame. E volcamos. Hola. Sen máis. Pero tampouco baixou tantísimo. Non baixaron tanto, Claro, sí. Eu pensei que iba a baixar moito máis. Bueno. Lucía, recordamos que vai ir ao forno ao baño de María 40 minutos a 180 graus. Exactamente, mira, xa non fai aquí falta que temos. o vexamos, non? Non fai falta. Vale, pois. Podes marchar. Aí vai. Mentras vou triturar a salsiña. Pois tritura, vamos con Xulio. Rápido, rápido. eu aquí estou traballando duramente, A placa do pastel de peixe, a placa de Xulio que saiu Mira, do como vai congelador. quedando. Mira, vouche enseñar como botamos unha. Mira, témola aquí na bolsa, vale? Vale. Estas son as que estaban sin congelar, estas están xa congeladiñas. Vale. Sacamos Ah, da esta está bolsa. feita, claro. Claro, esa xa está feita, sí, porque senón pilla motoro. Sí, sí. Isto é, xa sabes como é a tele, Vale, tempos entón, fugit. córtala a E mitad. agora vamos a cortala pola mitad.
Vale. E con cuidado, para que non nos rompa. Para a xente da casa. É delicado. Estas son as que fixo, están sen congelar. Ui, Mira, perdón, Xulio. vamos aí. Aí está. Vale. Te poñemos la Están frente. sen congelar e saen como placas, evidentemente. Saen como non, Xulio? placas. Aí eso está. Mira, temos aquí un papeliño. Para que Xa temos aí secando. Non saltou ata ahora. Parece que vai saltar ahora. Mira. Bueno, a ver, é curioso. Saltou un pouquiño, mira. Entón agora temos a primeira placa que xa temos aquí, mira. Ostras, mira que ben feito queda. Que ben queda. Queda todo uniforme, E temos aquí o que che dixen, atún, mayonesa, e vamos a ir montando, Pero, Atún, mayonesa, aceituna e perexil. E un poquinho de cebola picadiña. bueno, acábame de entender. Te imagina como está a miña cabeciña? Que? Acabas de entender como iba? No, o de pastel? triturada, como está a miña cabeciña triturada, que pensei que eso ia ir dentro dun milfollas, non que Claro, fose ser o milfollas. No, vai ser o milfollas. Dixenche, sustituímos a masa follada. O resto de Galicia entendeuno, que eso é importante. Eso é verdade. Imos a Ribeira. Carmen, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben. Antes non lle preguntei a Lucía que é dai da túa zona, pero que tempo fixo estes días en Ribeira? Pois moi malo, Xa. Pero bueno, non tan malo como en outros sitios. Bueno, sí. Hai sitios peores. Eso é certo que hai sitios onde están pasando mal. Vamos a dar a volta. Sí, dale a volta. Espectacular, Queda Ti guai, algunha vez, Carmen, algunha vez vires un pastel de peixe así como fai Xulio Mato, por placas? Está super rico este, É a Queda moi primeira ben. vez. Ves, é a primeira vez. Pois, este pastel pode che dar 50 euriños. Dime de onde é a receita que fai Xulio Mato hoxe. De Corea. Moi ben, un aplauso para Carmen que leva os 50 euros do Voltas co Prato. Moi ben. Pois, Carmen, mandamos un bico enorme. Parabéns polos 50 euriños e a practicar as receitas. Vale? Moitas gracias. Veña, Boa tarde. Un bico, boa tarde para ti tamén. Chao. Mira, outra tal- capiña con un poquinho de atún e vamos a meter xamón cocido. Podemos meter o que máis nos guste, Marcho con María Jesús da Laracha. Vale, eu vou sacar eso de aí, vou montar e vou terminar. Vai rematando que temos que darlle paso ahora a Galego. Veña, Vamos con María perfecto. Jesús. A ver, A ver, Que? Que? Que está indo moi rápido todo, Sí, super rápido. Está indo todo moi rápido. Pero ben, Moi ben. Eu creo que as receitas... Merecen a pena, Home, non sei, eu... Sí que é verdade que... Merecen a pena. Home, nunca vira a receita de Xulio, porque a coreana nunca había... Pero tampouco nunca vira No, que nunca fomos aló. ningunha parecida, tampouco. Non vira ningunha parecida. No, eu tampouco. Non sei. Eu sempre vi un pastel en redondo. Oiches, Sempre es. queres ir ver como desmolda Lucía o pastel? Sí, Vamos para allí. hombre. Pues veña, vamos con Lucía Vázquez. Un aplauso para ela que está con nós, con a Voltas Comprado da Televisión de Galicia. Ven da Laracha. Tira, Pablo. Un saludo para Pilar. Espera, ahora saludamos. A quen se? A Pilar, a miña amiga. Arrímate. Un saúdo para quen? Para Pilar, para a miña amiga. que Ah, non pues pode vir. Pilar, amiga, un saúdo. Un saúdo a tua amiga, que está na televisión. A ver, quero ver como desmoldas eso. Vamos alá. O meu neto, o meu fillo, a miña filla. O teu neto, o a tua filla, o teu fillo. De parte de María Jesús, a la Nacha. Vale, Saudamos vamos quedados. desmoldar. A ver, bótate para aí. Pasámoslle Que quero ver polos isto. laterais. A ver se non rompe. Algo será. Vamos a tentalo. Aí vai a Damos volta a de voltiña. Lucía. E agora, para que caia mellor, teño aquí... Mira, Un martillo. Como? un soplete. Que é isto? Dalle calor. Un truquiño. Non chega a cacharro, pero é un truquiño. Atención, non chega a cacharro, pero é un truco. Por parte de Lucía Vázquez. Desmoldar con lume. A ver se funcionou, Desmoldar Porque o mellor o estou soplete. dando aquí un truco que non Pero, funciona. agora que Todo o mundo mirando a ver se funciona o truco de Lucía Vázquez. Tensión, Galicia presionada. Ainda no, a ver. Ai, Lucía. O truco de Lucía vaise polo sumioiro abaixo. Oh, vale. Bien. Sí. Bueno, non desmoldou perfecto, Bueno. Non desmoldou perfecto No, porque che unha quedou a mitad parte no de molde. arriba. Onte fixen unha prova e desmoldou perfecta. Esta Pero non bueno. desmoldou perfecta. Pero bueno. Espera. E ainda queda a crema de coliflor. Pero ten boa pinta, Sí, pero A con que cremilla de acompaña coliflor. Lucía o seu Con pastel. crema de coliflor. Con crema de Ou coliflor. tofe de coliflor. 664 48 34 Aí 9. está. Con que acompaña Lucía o seu pastel? Con crema ou tofe de coliflor. Que foi ese cambio? Crema de coliflor. 664 48 34 19.
Vamos ver a Xulio Mato porque isto xa está rematando, así que vamos con Xulio. Veña, dámoslle un aplauso a Lucía, anda, que o pasou maio de aí desmoldando a pobre muller. Pero conseguiu. Aí o test. ¡Ostras! Qué A ver qué os bueno. parece. Mira qué bonito. ¡Qué guapita! Esto sí que é... A pura esencia coreana. Isto sí Qué que é ahora. guapita Vais a poñer de tenés moda esto. hoxe e vai volver dentro de 30 anos outra vez esta moda. A pura esencia coreana. Mira, vamos a sacar este de aquí para que Estámoslo non se nos vendo pase. Pero mira, Apago. mira, Qué vámonos ben huele, huele a pescado, Chega a pescada. Por lo que sea, ¿no? Que ten aí Porque- todas as capiñas. Vamos a ver ahora como corta, que isto é a primeira vez que se corta isto así en directo, Ah, claro, nunca se cortou. Porque nunca se fixera. Na, en Europa nunca se fixo. No, ¿No? en directo, en directo. En directo, en directo, en directo. Europa. Entón, mira, vamos a cortar Bueno, así. Japón non está en Europa. Vamos a sacar Bueno, un platiño bueno, que teña aquí agachado. Os dous cociñeiros emplatando, vou pedir tamén que lle deamos un fortísimo Mira, aí aplauso a vai. don Xulio Mato, Mira, crack, artista da cociña, Aí. dos fogóns. Vense as capiñas ou non se ven? Vense as Sí que se capiñas, ven, non? vense. Sí, señor. Mira que maravilla. Aí está. Sí, Vamos a señor. probar. Tiene que limpiar a mesa, que tiene aquí unha Veña, cuchiquera. vamos probar. Por favor, por aí, María Jesús, á dereita, xa sabes, no cabeceiro da mesa, aí adiante. E mentras tanto, recordade que tedes que chamar con que acompaña Lucía o seu pastel. Lucía, Crema de coliflor. crema de coliflor. 664 4834 19. Chegou o momento da verdade Vai, a ver que che para María parece. Jesús. Valle dando María Jesús cando que andades apuraos, Hombre, porque nos Ah. dieron caña. Mira Sí, qué bonito. sí. queda Veña, esto, valle dando María Jesús. Aarón, me lo voy a comer todo. Vale, pues dalle. Vamos ao cortegada. Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Fran. Como estás? Bueno, por aquí andamos, con tempo revolto. Home, si, o tempo revolto creo que nos tocou a todos e a todas, o do Sí, tempo revolto. sí, Non hai é unha verdade. excepción en toda Galicia. Non hai. Non hai ninguén que dixera. está Corrimiento, Claro, claro, non hai ninguén que Sí. dixera. Ai, pois eu teño o tempo bo. Ninguén. Bueno. Ninguén. Bueno, veña, por 50 euriños dime con que acompaña Lucía o seu pastel de coliflor. Con seu pastel de pescado. A ver, Con que, Antonio? crema de coliflor, Vaya, vaya. Pois sí. Mira ti, Mira ti. Pois sí. saludos para Antón e Carmela que están en Chapela e son incondicionais. Ai, pois un saúdos para eles e moitísimas grazas por vernos, igual que a ti, moitas grazas por chamar, vale? Gracias a vos. Un bico Muy grande, buenas chao. tardes. Un bico grande, chao, chao, gracias. Chao. Parabéns polos 50 euriños. Pues acertou, Pois acertou, Sí, claro. Acertou. Sin pistas, Ninguén E sin te dixo pista nada. ninguna. María Jesús, estás ready, estás lista? Mientras no acabe todo, Home, xa, pero terme que ir canjando antes, despois xa seguirás comer. Espera. don Julio. Pero non me deixaches preguntar, chi. É que Don Julio Mato, aí está. Está buenísimo. Entonces, sí. Está buenísimo. Non me deixou nin preguntar, xa o tiña clarísimo. Señoras, señores, nos marchamos. Que